A Xunta investirá 630 millóns de euros para impulsar as enerxías renovables. Na rúa, os veciños afirman que fan falta máis medidas para protexer o medio ambiente e impulsar as renovables. O Goberno galego anunciou que vai investir 630 millóns de euros ata 2024 para dar un impulso ás enerxías renovables, á eficiencia enerxética e á economía circular. Con esta medida, a Xunta quere avanzar cara unha transición enerxética que permita desenvolver diferentes enerxías renovables á vez que buscan ser máis eficientes no impacto nas familias e pequenas e medianas empresas. Na rúa, os veciños da comarca sinalan que son pasos cara unha boa dirección, pero que chegan tarde. Xa sabemos como que os políticos sempre chegan tarde. Sempre. Isto nos países menos que en España, a eso xa existe, xa hai moitos anos. Tarde e arrastras, como solemos decir aquí. Este xa o tiñen que haber mirado xa hai moitos anos. E sobre todo buscar alternativas, o sea, cousas alternativas ao que estamos pasando agora, porque nós necesitamos dos eólicos, incluso das nucleares. Nas nucleares, bueno, las centrales nucleares, que ahora non temos. O pasado domingo, día 5 de xuño, foi o Día Mundial do Medio Ambiente, onde se recordou a importancia de coidar o planeta, unha das ramas máis importantes nas que se está a traballar en a concienciación e dende a rúa. A xente reclama máis compromisos aos gobernos. Tamén hai que facelo e tomar medidas do que hai, que está todo abandonado. Principalmente o tema de costas, teñen acaparada aí os terrenos e non limpan nada. Aquí hai unha charca aquí a 4 kilómetros aquí en Cabo de Cruz, é que lo da asco, árboles caídos que levan anos e anos. Hasta había lavadoras e cousas ali metido, que eso non ten culpa a Xunta e da xente que non estamos educados para eso. Moito máis, a ver, se pensamos que China está en contra, son os países emergentes como a India, que son os máis contaminantes, entonces estamos facendo moi pouco, e isto vai a máis. Hai que concienciar a xente, sobre todo nas escuelas, nos colegios, de que conciencien de que non plásticos non, bastoncillos que aparecen por las playas, por las calles, colillas, de todo. A xente teñe que pasar anos para concienciarse a xente. A Xunta agarda que no 2030 as renovables aproximen o 85% da xeración de enerxía eléctrica e supoñan o 58% de consumo de enerxía final. No 2020, as renovables xeraron en Galicia o 74% da electricidade e o consumo de enerxía final supuxo o 46%.